A segunda xuntanza de esculturas da Area de Ribeira terá este ano ámbar como protagonista na praia de Rebalo, en Aguiño. Os usuarios da entidade exercerán de xurados e participarán tamén realizando a súa propia figura. Ámbar será protagonista da segunda xuntanza de esculturas de Area. A entidade social será beneficiada deste ano logo de tocarlle a Asociación Española contra o Cancro no 2024. Os usuarios de Ámbar serán os xurados desta edición, podendo tamén realizar a súa propia obra. As inscripcións poden facerse na OMIC para unha proba que se celebrará o 19 de xullo na praia guiñense do Rebalo. Hai varios cambios este ano. Primeira playa vai ser a praia do Rebalo de Aguiño, de 10 a 2 da tarde vai ser. O 19 de xullo, a rapazada de 3 a 12 anos, e van a ser as inscripcións todas na OMIC de Ribeira, tanto presenciales como por teléfono. Vai haber primer premio, segundo premio e terceiro premio. Van a haber agasallo para todos os rapaces que sean inscritos. As plazas máximas son de 100 persoas. Este ano hai varios cambios. O ano pasado foi a Asociación do Cancro que estuvo con nós. O equipo de goberno decidimos rotar. Este ano toca Ámbar e cada ano vai rotando por cada un. Trátase dunha proba familiar a que os cativos poden acceder en compañía dun adulto responsable. Un dos principais obxectivos da organización é precisamente fomentar este vínculo entre pais e fillos, e netos e avós. Este ano imos meter uns novos participantes, vale? A actividade vai estar gravada con drons, sobre todo nombrar a Rubín Cádiz, representando a Volando Bajito, a Rubín Oberto de Droving Hood e Óscar Malla. Dicir que son profesionales do dron e non van cobrar un duro. Isto vai a ser unha iniciativa sin ánimo de lucro. Vale. Decir que os rapaces teñen que vir á playa sempre cos pais non só é unha actividade de nenos, senón de unha relación de pai, fillo, abuelo, neto. No 2024 o número de prazas ofertadas quedou curto, algo que dende o Concello prevén repetir nesta edición. As prazas nos quedaron cortas e estamos seguros que este ano tamén 100 de persoas en Aguiño van a ser poucas para a xente que se vai a acercar a formar parte. En primeiro lugar, darlle as gracias a Ámbar por aceptar colaborar, ser membros do xurado, que ademais así tamén nos descargan un pouco que ano pasado nos colleron os concelleiros desa responsabilidade. Ámbar achegará nesta segunda edición o xurado, composto por usuarios de entidade que deberán escoller as mellores esculturas do evento. Eles mesmos poderán tamén realizar a súa propia obra, aínda que a organización prefire manter en secreto que figura será ata o día da actividade. Pola nosa banda, pois agradecer ao Concello que nos teña en conta por contar connosco e facer eso, pois unha aposta pola inclusión e poñer en valor o talento das persoas con diversidade funcional. As persoas que van a participar, que nos acompañan aquí, que van a facer de xurado nesta edición de Esculturas da Area, pois son persoas que levan xa varios anos formándose no taller de arte da entidade para buscar traballar técnicas, expresión artística e buscar o seu talento.